Os normandos chegaban á praia de Tupide con ansias de tomar Foz. Vamos a intentar invadir Foz, luchando. Pero os veciños desta vila costeira non estaban dispostos a caer en mans dos nórdicos e, pese á situación de indefensión, colleron como armas todo o que tiñan ao seu alcance para facerlles fronte. Só podía ocurrir un milagre, e aí estaba o bispo Santo Gonzalo. Según dice a leyenda, cada vez que rezaba un Padre Nuestro en cava a rodilla, pinchaba un barco normando. As oracións de Gonzalo levantaron unha forte tempestade de raios e olas na ría, provocando o afundimento dos navíos normandos. Só quedou unha flote para que correse a voz de que en terras cristiás non tiñan nada máis que facer. Isto pasamos a moitos anos atrás e moita xente desconocía e algúns ainda desconocemos, non? Aínda que esta lenda da alta idade media conta que o afogamento era en alta mar, loxísticamente era imposible recrealo e por iso se fai na praia desde hai 8 anos, superándose cada ano con 200 persoas en escena, novas incorporacións no guión e no atreso que a fan cada vez máis grandiosa. Pablo lembra os inicios. Vin en piragua remando por aí adiante con outro compañeiro meu que vai actuar hoxe aí e viñamos en piragua remando adornada con brezos e hoxe venen 6 barcos normandos de madeira, entonces vamos avanzando pouco a pouco, pero seguros. Miles de persoas acheganse a Foz este día para ver desde o dique ou o areal esta representación, a máis importante destes festexos. Que es preciosa la fiesta, es el 4º año que la vemos. 3 días no que Foz está a tope. Os restaurantes están petados, temos que aportarnos outros restaurantes de fora porque Foz non é capaz de acoller toda a xente que temos. Pero sempre queda a posibilidade de levarte o bar de festa en carros como este. Empanadas, tortillas, cervexa, vermú, un pouco de viño, auga e algo tamén, máis ou menos de todo, equipados para a festa, para todo o día. Fai falta moito, o día é moi largo. Neste dun grupo de focenses tiñan ata percebes. Xa ves, o picoteo nunca falta, un vermotiño a estas horas e co día que está, pois estase moi ben. Entre os bárbaros atopamos unha cara coñecida que tampouco quixo perderse esta festa. Se lo recomiendo a todo el mundo que se venga, está muy bien organizado, maravilloso, la gente como se lo ocurra, el vestuario, todo. Merece la pena, de verdad. Y mirar qué día más maravilloso. San Gonzalo siempre lo consigue. E hai que non se esquecerá deste día facilmente. Venimos de Medina del Campo. y nos parece una fiesta increíble. O mellor final dun intento de invasión. O bo desto é o bo ambiente, non? Que hai entre as peñas e incluso a xente que nos visita estes días que tamén se quere caracterizar e vivir a lenda de San Gonzalo como vivimos nos aquí en Foz. Que volverá a repetirse o ano que ven porque os nórdicos marcharon, pero con billete de volta.